Rueda destacou en Ribeira o papel das mulleres alcaldesas e alcaldesas populares en Galicia como referentes na política. O presidente do PP galego agarda que no 2027 o seu número se incremente tras as eleccións municipais. O restaurante Bayuca en Ribeira acolleu esta mañá o acto conmemorativo do Día da Muller impulsado polo Partido Popular de Galicia. Denominado Mulleres que Gobernan, reuniu a decenas de alcaldesas e exalcaldesas do partido e destacouse o seu liderado ao fronte dos concellos galegos que dirixen ou dirixiron. O presidente da Xunta e do PP de Galicia, Alfonso Rueda, afirmou que no seu partido hai mulleres de moito talento. Que se este partido é grande é porque hai moitas mulleres que o facedes grande, e é bo que se saiba, porque estes que dan leccións, que pontifican, que sempre nos din o que temos que facer, que sempre son os campeóns ou as campeonas de todo, parece que teñen a exclusividade de todo o que ten que ser. E nós, con toda a normalidade do mundo, pois de vez en cuando aproveitamos para demostrar que non é así, que non somos o mesmo que Galicia, plural e normal. Rueda destacou o traballo que está a desempeñar María San Pedro á fronte do Concello de Ribeira, responsabilidade que adquiriu en outubro, logo de que saíra adiante a moción de censura que os populares presentaron de forma conxunta co PBBI. Estaba seguro de que Marioli iba a ser unha grandísima alcaldesa. Solo necesitaba unha oportunidade. E en tan pouco tempo o está demostrando. E, polo tanto, para todas as mulleres que levan tantísimos anos demostrando, e ainda están, as que estivestes moitos anos e agora xa estades en outros postos ou dedicándoos a outras cousas. E, sobre todo, para as que teñen que vir, porque eu xa anuncio que sería un enorme éxito e un magnífico síntoma de como funcionamos, do que confiamos e do que vamos a conseguir, que sendo o partido con máis alcaldesas de toda Galicia, o partido con máis alcaldesas que ademais teñen máis maiorías absolutas, o ano que ven o partido estaría moito mellor se tivera máis candidatas e despois das eleccións máis alcaldesas. E, por lo tanto, vamos a traballar para todo iso. A alcaldesa de Ribeira recordou que é a primeira muller que ostenta o cargo no municipio e destacou que as mulleres levan anos rompendo os esquemas, pero aínda queda moito por facer. Sinto-me orgullosa de pertencer a este grupo de mulleres que gobernamos, de pertencer a un partido onde se nos defende, se nos respeta e se nos valora. Gracias, Paula, gracias tamén ao presidente Rueda por escoitarnos de xeito activo, por ter en conta a nosa opinión, as nosas propostas, por darnos voz a todas as mulleres, a mesma que deberían ter todas as mulleres, perdón. Xuntas, sigamos escribindo a historia. A xornada constou de 2 mesas redondas. A primeira estivo moderada pola conselleira de Política Social, Fabiola García. En ela participaron exalcaldesas populares en municipios galegos. É un gran placer poder estar hoxe participando nesta mesa redonda rodeada de mulleres que gobernaron, mulleres que abriron camiño no seu momento marcando ese rumbo a seguir, pero sobre todo mulleres que puxeron as bases da política local e sempre que xirou e xira en torno á igualdade de xénero. Mulleres, todas vos que sodes referentes, todas mulleres que estades presentes día a día na historia da política local de Galicia, na historia do Partido Popular de Galicia, pero sobre todo moitísimas mulleres que sodes e somos referentes para as xeracións máis novas. E fixo fincapé na importancia da política local e da figura da muller na mesma. Nos permite cada día continuar fomentando a igualdade de xénero, continuar fomentando esta igualdade de xénero dende a base, dende os cimentos, dende os concellos, que son a primeira porta de entrada, a que chaman moitísimos veciños, moitas persoas, cando teñen un problema, cando teñen unha mala situación personal. Polo tanto, dende a política local é dende o mellor se pode dar exemplo ao resto dos cidadáns. Nesta mesa das alcaldesas participou Teresa Villaverde, ata hai uns meses rexedora de Lousame. Estamos traballando moitísimo en igualdade. Galicia foi a primeira comunidade en facer un plan de igualdade. Lousame foi un dos primeiros concellos no 2005 en facer o plan de igualdade. Temos a mesa de violencia de xénero. Hai que seguir con esas cousas todas e tomalas moi en serio, porque a desigualdade e a violencia de xénero é como as formigas, viven no subterráneo e non nos damos conta a veces ainda tendo ao lado.
creo que aí hai que facer un esforzo grande, porque é un problema sociolóxico, un problema de educación, un problema social. Polo que propuxo a creación dunha mesa de expertos para poder chegar ao maltratador e mudar a súa conduta, o igual que impulsar a educación para mudar a sociedade do futuro. A segunda mesa, na que participaron alcaldesas populares, estivo dirixida pola secretaria xeral do PP de Galicia, Paula Prado. A dirixente popular afirmou que dentro do seu partido apóstase pola muller para gobernar. Somos o partido con máis mulleres ao frente das alcaldías e iso non é unha casualidade, iso é porque o Partido Popular apostamos polas mulleres para gobernar, para liderar, para decidir e para levar adiante pois a vida dos veciños e das veciñas, non? E ese é o real, o feminismo real, non o feminismo que nos queren vender cada día pois os partidos da esquerda, non? Que como moi ben se dixo na anterior mesa, pois son feminismo de pancarta. Todas as rexedoras e antigas rexedoras populares en Galicia que asistiron a este acto previo 8 de marzo, Día Internacional da Muller, recibiron unha placa conmemorativa.